Os nacionalistas alertan da alta mortaldade de marisco nas rías galegas provocada polas intensas chuvias e os grandes aportes de auga doce dende os encoros. A este respecto, refírense os baixos índices de salinidade detectados nos días posteriores ao 14 de xaneiro, coincidindo coa limpeza de saugue do encoro de Porto de Mouros. O problema de baixa salinidade é certo que se debe á intensidade das precipitacións, pero ademais é que coincideu o desaugamento dos encoros que afectan ás rías que acabo de nomear cos días de máis precipitacións. E o sector do mar, nomeadamente o sector marisqueiro, está canso de denunciar en outras ocasións que ten ocorrido cousas parecidas, está canso de denunciar que os encoros, a Xunta de Galiza non regula ese desaugamento, que desaugan sin control e que, polo tanto, eso afecta á mortaldade do marisco e, polo tanto, afecta aos ingresos e ao traballo dos mariscadores e mariscadoras. Dende o BNG piden á Xunta que exerza as súas competencias e regule mediante un protocolo baleirado e limpeza dos encoros. Tamén piden que se establezan sancións para as empresas responsables no caso de probarse a súa responsabilidade na afección aos bancos marisqueiros, así como compensacións para os produtores prexudicados. Que a Xunta de Galiza faga un protocolo, regule exactamente cando e como teñen que desaugar os encoros, precisamente para que se afecte o menos posible, e se pode ser que non se afecte, aos bancos marisqueiros das rías. Segundo, que unha vez se avalíe cales foron as causas da baixa salinidade das augas nestas últimas semanas, se se chega á conclusión de que o desaugamento dos encoros influiu, primeiro, que se establezan sancións para as empresas concesionarias dos encoros, no caso noso da Ría de Arousa estaríamos a falar de Naturgy, no caso de Porto de Mouros, do encoro de Porto de Mouros, e que se establezan sancións e evidentemente que os infractores compensen a actividade preexistente, é dicir, aos mariscadores, tanto de a pé como de a frote. Ademais destas medidas compensatorias, demandan unha serie de accións para rexenerar os bancos marisqueiros e frear a perda constante de produción.